Bo día e moitas grazas pola vosa presenza nesta ronda de prensa que ten como objetivo presentar á comunidade universitaria a candidatura dos comités polo sector estudantes ás eleccións ao claustro que terán lugar o 20 de maio. Dende a nosa organización consideramos que a voz estudantado ten que estar presente en todos os órganos de goberno da universidade, sendo o claustro o seu maior exponente. Só así é posible acadar melloras das condicións nas que estudamos e un maior número de dereitos para os estudantes. O balanzo que facemos destes 2 anos de legislatura é 100% positivo. Os comités fomos a forza estudantil que presentou un maior número de iniciativas e acadou tamén un maior número de acordos, camiñando por unha universidade máis pública, máis galega, máis democrática e de maior calidade. Neste sentido, urxidos por as dificultades económicas que estamos a viver, conseguimos o fraccionamento das tasas de matrícula en 4 prazos en xuros, ou a eliminación da cota por matriculación en línea. Tamén acadamos avances moi significativos en materia lingüística, condicionando a aprobación dos novos estatutos a que quedase recollida nos textos a creación do Servicio de Normación Lingüística ou a oferta de cursos de lingua galega para os estudantes que veñen de fora de Galicia. Ademais, grazas ás nosas solicitudes, as escolas chamadas de enxeñeiros pasaron a ser de enxeñaría, logrando a fin dunha linguaxe sexista nos nosos centros de ensino. Fomos os comités que denunciamos as eivas que se estaban a producir na implantación dos novos graus, o pírrico servizo que está a ofrecer Vitrasa no acceso ao CUBI en transporte público ou a falta de control de prezos nas cafeterías, entre outros asuntos, como poden ser tamén a denigrante actitude do Clube Financiero de Vigo co galego. E por iso a presenza dos comités no claustro é fundamental para seguir acadando avanzos significativos para o estudantado. Nos vindeiros 2 anos loitaremos porque a Universidade de Vigo prime os criterios económicos fronte aos académicos en todas as bolsas que ofrece. Ademais, hase crear unha bolsa propia da Universidade de Vigo para igualar os prezos entre graus e posgraus. Nesta mesma línea, faise necesaria a igualación dos prezos dos créditos experimentais ás dos non experimentais, como primeiro paso no camiño de reducir as tasas académicas ata a súa eliminación. En canto ao alojamento, é prioritario abrir unha nova residencia en Pontevedra e garantir que teñan os prezos realmente públicos. Non vemos lóxico que nas residencias desta universidade os prezos sexan tan elevados que saia máis rentável alugar un piso. En canto á implantación de Bolonia, ploaremos pola nova obrigatoriedade de asistirnos ás aulas para poder ser examinados, xa que isto limita sustancialmente a capacidade de compatibilizar a vida estudantil coa laboral. Ademais, compre unha reforma total do mestrado de educación secundaria. É preciso descentralizalo e ofrecelo nos campus de Ourense e Pontevedra. Tamén é necesario aumentar significativamente o número de plazas e adaptar as distintas áreas de coñecemento. E, finalmente, traballaremos na defensa dunha maior presenza da lingua galega, vigilaremos o cumprimento dos estatutos e achegaremos propostas orientadas a acadar dunha vez por todas con os idiomas a se vehicular nesta universidade. Por todo isto, e porque os comités temos unha visión global da universidade e non pechar un único centro, pedimos o voto para as candidatas e candidatos da nosa organización, que no campus de Vigo son os seguintes. Na Facultade de Filoloxía e Traducción, Beatriz Fariñas e Beatriz Pérez. En Ciencias Económicas e Empresariais, Santiago Iglesias. En Industriais, Xavier García. En Química, Rocío Barreiro. En Telecomunicacións, Manuel García e Iago Varela. E con todo isto,